Luis Carro non continuará como adestrador do Club Deportivo Boiro. A entidade boirista comunicou a súa decisión esta mañá. A xunta directiva do Club Deportivo Boiro comunicou no día de hoxe que Luis Carro, adestrador principal, e Alex Rodríguez, segundo adestrador, durante esta tempada 21-22, non continuarán ao fronte do equipo a vindeira competición. Desde a entidade boirista agradeceron o seu compromiso e a súa profesionalidade demostrada e desexaron a mellor das sortes nos próximos proxectos deportivos. A directiva do Boiro xa está a traballar na confección dun novo corpo técnico e do plantel de xogadores para o vindeiro curso na Preferente Norte.